Comparecemos hoxe, como xa é habitual, para dar os datos do paro do pasado mes de febreiro. Como sempre dicimos, son uns datos que debemos de tomarnos unha perspectiva a medio e longo prazo para estudiar a correcta evolución do desemprego. Galicia pecha febreiro de 2026 con 116.058 persoas en desemprego, é dicir, o mellor febreiro da serie histórica, o que é o mesmo, 5.000 personas, en torno a un 4% menos nas listas de desemprego. Descendo o desemprego nas 4 provincias, en canto aos sectores, a construción, o sector primario e tamén a industria son os sectores que máis puxan polo emprego. En canto á comparativa intermensual, Galicia sube lixeiramente un 0,79% con respecto ao mes de xaneiro. En canto a colectivos prioritarios, tanto parados de longa duración como mulleres están en rexistros históricos. En canto ás cifras de afiliados á Seguridade Social, Galicia conta hoxe con máis de 1.088.000 persoas afiliadas á Seguridade Social, o que é o mesmo, máis de 16.000 persoas cotizando con respecto ao ano pasado ou máis de 4.400 persoas cotizando con respecto ao mes de xaneiro. Polo tanto, estamos ante uns datos que reflexan a boa evolución do mercado laboral galego e o acerto das políticas de emprego da Xunta de Galicia na búsqueda dun mercado laboral dinámico, activo e inclusivo.